Bueno, o garaxe hermético nace para cubrir un oco de formación que hai en Galicia, que é a formación especializada para convertirse en profesional da banda deseñada e ilustración. Esta é unha profesión que non se imparte nas escolas nin nas universidades, e é, aparte, unha profesión que vai costar moito facela ver xa non solamente a xente da rúa, a xente da pé, senón pois, ao ministerio e os docentes universitarios, que é unha profesión máis e que é un arte máis e que tense que impartir exactamente igual, que se imparte música, que se imparte literatura, que se imparte pintura, escultura, etc. Eu esperaba, co cambio do plan novo, o plan Bolonia, que o plan universitario que está ahora mesmo en Francia, no que sí que se inclúe a banda deseñada e a ilustración dentro da formación regrada, chegase tamén a España. Pero, bueno, pues pasaron xa varios anos da implantación do plan Bolonia en España e implantouse todo, eu creo que todo negativo e moi pouco do positivo, ¿no? Unha das cousas que me quedou claro é que non podíamos esperar máis. O sea, en Galicia tiñamos xa pois, moi bons autores, empezan a agromar pequenas editoriais que fan posible pensar en que se artelle un futuro pequeno, pequena industria da BD galega, o mesmo que se fixo co libro ilustrado, ¿no? Pues, dende a creación de Calandraca, bueno, pues, o éxito demostrado a nivel internacional cos libros ilustrados por autores e autoras galegas. E, bueno, eu creo que o paso que faltaba era dar formación profesionalizante a un montón de xóvenes autores e autoras que seguen sen ter onde estudiar isto dende o ámbito público. En España existen dúas escolas profesionais que levan moitos anos, unha é a Joso en Barcelona e outra é a SDIP en Madrid. E, bueno, eu creo que a única opción que daba era facer exactamente o mismo que os catalanes e os madrileños, facer unha escola de carácter privado e montala pois, en Galicia. Por que Pontevedra e non outro lugar? Bueno, pois, de primeiras, porque é o lugar onde vivo, e de segundas, e eu creo que non é descabellado ter pensado isto, que temos a Facultade de Belas Artes aquí, co cal, pois, moita xente que ven a estudiar Belas Artes seguramente acabará vindo a estudiar a escola, algúns despois de rematar os seus estudios universitarios para especializarse, e outros pois, desengañaránse da carreira ao medio camiño e decidirán pois, probablemente cambiar a banda deseñada, que é algo que non se imparte hoxe en día nas universidades de España. Bueno, eu creo que isto é algo que se vai notar en un longo percorrido. A primeira xeración sairá dentro de 3 anos e vai ser un camiño de ir poñendo peldaños nunha escaleira, pero eu creo que vamos a conseguir aforrar moito tempo aos futuros autores e autoras de perda de tempo en dar golpetazos contra unha parede que é a parede pois, da realidade, ¿no? O estar formados por profesionais que nos dedicamos a isto e que vivimos disto, podemos orientar aos alumnos por camiños correctos, o sea, que non se van a topar co problema que tiñamos nós, que éramos autodidactas, de non saber a dónde tens que ir para presentar un book, como presentar un book de traballos, que tipo de contratos se van a ofrecer, cales son os bons contratos, cales son os malos contratos. Bueno, esas cousas que non son creativas, pero que son necesarias para exercer unha profesión, nos tamén a incluímos dentro do noso plan de estudios, porque creemos que a xente que salga da escola salga formada profesionalmente para poder entrar no mercado laboral, ¿no? Intentar publicar e intentar facerse un oco dentro do mundo editorial. Bueno, aí na escola hai un grupo fixo de profesores
que vamos a impartir todo o temario, Fernando Iglesias, que é de Vila García, que bueno, é o veterano do grupo. De feito, eu aprendi moitas cousas gracias a Fernando cando empezaba. Despois está Farmono Capeans, que traballa para Estados Unidos, está especializado en cómics de superheróis. Logo está tamén Miguel Porto, que é un rapaz que é novo, máis ou menos da miña xeración, e bueno, pues está moi metido en cuestións de novas técnicas de narración, está totalmente ao día das cousas novas que se fan non solamente en España, sino a nivel internacional, gustalle moito a experimentación. E, bueno, despois estou eu, bueno, Jano tamén vai vir a dar clases para os pequenos, que nos vai a axudar a dar clases aos nenos máis pequerrechos, para enseñarles as bases, porque tamén na escola tiñamos claro de que o importante era que o curso fose profesional, non? Que se pudera estudiar isto de maneira profesionalizante, tamén é importante dar a base aos nenos máis pequerrechos, non? Porque nos colexos e nos institutos tampouco se dá a banda deseñada e os profesores e as profesoras que dan algo de temario teñen tan poquinho tempo para dalo que nunca profundizan. Entón, bueno, pois Jano vai vir a botarnos unha man para dar clases a estos nenos e logo teremos pois clases magistrais de autores de renome que virán a falar da súa carreira, da súa maneira de traballo. Bueno, ese outro día tivemos a Miguel Anxo Prado, volverá a estudando unha charla, xa quedamos en que volverá á escola a dar un curso máis profundo, non? Bueno, despois tamén queremos convidar a cantos máis autores mellor. Xa pasaron por aquí a dar cursos David Ruín, José Domingo, tamén viu Sergio Bleda, e vamos a preparar agora para cada setembro visitas pues, cada dous meses de autores que saquen novidade para que lles expliquen aos alumnos da escola como traballan eles e como se enfrontan ao mercado e ao día a día, ¿no? Porque nesto hai moita mitoloxía. A xente está acostumada a ver isto desde un punto de vista bonito, ¿no? De, ai, que guai, que te dedicas a facer historietas e a debuxar e estás todo o día na casa e creando, que eso é unha parte que é certa, pero hai outra parte que é moi dura, que para facer unha banda deseñada pues, necesitas dedicarle moitas horas, un mínimo de un ano, ano e medio, falando para un álbum de 48 páxinas ou 64, que son os álbumes habituais, e despois tamén temos que quitar da cabeza a xente que isto pues, é un hobby, isto é unha profesión, a xente que vivimos desto, pues, temos algúns problemas que ten o resto das profesións, nos suben o IVA, nos suben o IRPF, temos que estar lidiando con clientes que non pagan, etc. Todo iso temos que tamén ensinalo e inculcalo aos futuros profesionais para que sepan realmente en que vai consistir, en canto salgan da escola, a súa profesión. O sea, hai moi poucos autores de banda deseñada e, como hai poucos autores, hai poucas autoras tamén. A xente, cando fala de literatura, se fala máis de mulleres, pero porque hai moitísimos escritores. É unha cuestión de porcentaxe, pero sí que hai mulleres. Costa que entren mulleres no mercado, sí, pero non é que coste porque as mulleres non poidan facer este traballo, ao contrario, poden facer perfectamente e incluso moito mellor que moitos autores. A problemática está en que durante moitos anos o mundo do cómic foi dirixido a nivel comercial para o mundo masculino. Eran os superheróis, os xéneros de acción, de aventuras, sempre destinado a un público masculino. Isto, por exemplo, en Xapón é diferente. En Xapón hai cómics para mulleres, cómics para homens, cómics para dentistas, para cociñeiros, etc. Entón, hai un maior número
de mulleres traballando nese mercado. Por que? Porque consumen cómic. O sea, ninguén quere ser algo do que descoñeces, non? O que non che gusta. Pois con isto pasa exactamente o mesmo, non? Non é unha cuestión de que non haxe mulleres porque isto se xa unha profesión de homens, para nada. De feito, Emma Ríos, que é unha autora galega, é unha muller que fai superheróes, fai TVOs para destinados para un público mayoritariamente masculino, non? E os fai fabulosamente ben. O sea, que eso non ten nada que ver. Case que a numeroloxía, bueno, pues, si estamos falando de que en Galicia ahora mismo pues, debe de haber unas 30 personas como moito que vivamos, xa non de facer banda diseñada, sino de debuxar, pois de esas 30 personas pues, haberá 3 que 3-4 que se dediquen a facer banda diseñada e que se xan mulleres. Bueno, o Garaxe Hermético é unha homenaxe a Moebius. Intentei que fose unha homenaxe en vida, o que pasa é que cheguei tarde, cando decidín chamarlle Garaxe Hermético foi unha por unha lembranza persoal e eu creo que compartida por outros autores de do que supuxo o Garaxe Hermético para a formación de moitos outros de banda deseñada e, sobre todo, porque revolucionou o mundo da historieta. O Garaxe Hermético demostraba que se podían facer historias fora de xénero, sin guión previo, facer experimentación, facer un tebeo non comercial, non destinado a un público determinado. E, bueno, pues, é un dos xérmolos do que agora se chama novela gráfica, ¿no? Un cómic de autor, un cómic no que o creador decide o que quere contar e non é pois, o editor o que lle manda contar determinadas cousas ou determinados xéneros. E aparte, bueno, pois, o tema tamén divertido era que aquí había un garaxe de motos e, bueno, unha cousa pois, levou a outra, non? É certo tamén que houve unha lista de casi 200 nomes. Algúns interesantes, pero ao final o primeiro que anotei, que foi o Garaxe Hermético, pois primou por esa razón, non? Por unha cuestión de persoal e de homenaxe a un dos autores que me fixo ver a min e a outra xente, pois, supoño que a Miguel Anxo ou a Fernando, pois nos fixo ver o cómic dende outro punto de vista, non? Que ata ese momento pois, o cómic era para unha franxa de idade, un público moi determinado e sempre dentro de xéneros. E, bueno, eu quixen facerlle unha homenaxe en vida, escribille a Moebius no mes de outubro para convidálo a vir a Pontevedra, que coñecer a escola e facerlle unha homenaxe, pero xa cheguei tarde, xa estaba ingresado, xa non contestou nunca ese correo, e cando viaxei a Xaneiro, a Gulem, ao festival, falei con un dos seus editores e xa me dixo que estaba moi maliño e que vamos, que se temían o peor. E, bueno, 20 días máis tarde temos a terrible noticia do seu falecemento e cando inauguramos, pois, converteuse nun homenaxe póstuma. Eu teño a esperanza, teño bueno, intento ser positivo, non? E teño esperanza de que alguén do seu equipo ou da súa familia lle comentase ou lle ensinase ese correo electrónico a Moebius antes de morrer, non? E que polo menos se fora daqui a algunha constelación de Orión, porque estou seguro de que el foise a un sitio desos, non se foi a Zeus, ni Inferno, ni cosas destas. Bueno, que se fose sabendo que lle queríamos facer esta homenaxe e que o Garaxe Hermético existe en Galicia.